Este é un poema que fixemos para este libro, Alén do Silencio. Un libro colectivo. Un libro colectivo. Decidimos facer un poema en mancomún. E logo continuamos escribindo, escribimos outro máis, pero esa é outra historia. E o título é Do diario íntimo de Parker and Barrow. Que é Bonnie and Clyde, Bonnie Parker and Clyde Barrow. Por certo, Bonnie Parker escribía ela tamén. Escribía poesía, atópanlle un conxunto de poemas. Rematou o temporal. E abriu o ceo para mostrar nubes brancas. As raiolas lamben eréticamente. As montañas. E unha bandada de pegas furiosas asalta un banco. Deciden fusilalas por rebeldes. Mais non poden. Desobediencia civil. Véixame, meu amor, nesta tarde sollada. Un blues sustitúe os cantos de reis. E a impunidade fica freada. Aínda podemos sentir asas nos pés. Mentres posamos para fotografías da ficha policial. A vinganza tamén nos corresponde. En nós reside a soberanía. Temos o dereito a sermos resarcidos. A beber en cuncas douradas. A probar o mel portuario. Como barcos que soñan. Con navegar ata o solpor. E deixárense cair pela beira do mundo. Lonxe de monstros mariños. Onde Jules Verne escreve versos pasados. E futuros, dentro dun foguete. E con as beizóns do capitán Nemo. Ir alén da lúa. Dende ti ábrense os camiños pa os abrentes de todas as seeiras. Cachoeira infinda de soños ceibos da escravitude sorrateira dos chuviños. Cuando a infamia dos delegados enche de lama o corazón deste pobo impávido e libre, fai gravitar os astros arrededor dos teus rochedos, e nós, como urros dos antigos deuses, subímonos a ti pa prender lume ao ceo. No pequeno queipo onde as nais recollen as mazás, mergúllaseno recendo os beixos infantís dos seus meniños, en cuanto lle cantan arroros de cántigas vermellas. Nas borbullas do meu sangre, crecido no arrabal de proletario, revóltase o urro ostentorio das rúas terras, como voz errante afogada na infausta paz dos humillados. Sorbo no alma deiro o soño libertario da luz, a ceiba busola de meu riso danza con as frimbias cadenciosas das praias, e paeado a puros soidades de viño branco en cuanto o vento barre almorzo de presillario. É un baleiro cun oco grande, unha ferida que non cura, un segredo inconfesábel, unha verdade disfrazada, un camiño intransitábel, un avión que non despega, unha lúa contida e impermeábel, un imán que non che ceiba, unha palabra que queima, un desexo insoportábel. Son unhas ganas tolas, esta necesidade de ti que me alimenta e me destrúe. O meu desexo de 2014, que xa está un pouco, xa estamos a mitade de ano casi, pero cando comenzou o ano pensei que vou a pedir eu pa 2014. Entón escribín catro liñas, un desexo do 2014 que di: ándote buscando e non me faltan moedas para calquera medio de transporte. Sobran as ganas. O caso é alcanzarte, botarche o brazo, que paren as guerras, que non haxa fame, que ti me queiras. E un dos temas que saíu é E a muller transparente? Vou ler un poema de Aldo Pellegrini que explica moi ben en que consiste esta situación, que é por que as mulleres a veces somos como que non somos, somos invisibles, temos e non temos que facer. O poema di así: A túa voz era unha bebida que eu sorbía silencioso, ante as miradas pasmadas, un paxaro de luz saíu do teu corpo transparente. Paxaro de luz, intre que voa, a unha. Cunha velocidade vertixinosa, cruzando rúas e rúas. Perseguen o teu corpo que foxe. Cando te poderás afastar da mantilla tola? Desamparada, ráchase a caer. Os restos do teu corpo arrástrante por todas as esquinas do mundo. Ah, un día renacerás ti, a transparente, única, inconfundible, levemente inclinada, nunca caída, cercada de impenetrable silencio, avanzando teu pé fráxil entre a vacilante monotonía. Ah, un día renacerá o teu sorriso, a túa risada de paxaro transparente, a túa risada ferida. Xuntos, separados, se cadra, pode un mesmo ar, run run, amolar dous ouvidos. Puntos aparte, de seguido. Eu vou ler de cruz, non traía nada preparado, así que estiven escollendo algúns poemas, vou ler agora un par deles. Achégome tranquila. Escoitádeme ben, non? Sí. A ver, empezo con este, que está na páxina 35, e que faz parte da primeira parte, non? No ollar dun bufo de ervas. Sí, de 54, dixeches. Ben, páxina 35. 35, sí, era. Vale. Hai unha fotografía moi bonita, eu escollino tamén un pouco pola fotografía, que é túa, non, Cruz? A fotografía A ver, déxame. A do limón, eh? dunha froita, Sí, a o limón. fruta do limón. Sí. Bon, esvara a choiva na súa pele. A choiva deixou bágoas na derme amarela, resbala pola casca íntegra, deseñando espellos na face. Na crítica superficie, que evoca o inverno unha humidade intensa, fría transparencia de novembro. O siguiente que teño por aquí anotado vai para a páxina 35, que é justo agora mesmo. Este era. Entón, tiña anteriormente outro que este. Há un tallo de pedra pendurado na memoria. Ele posúe a certeza do sol pór. As horas transcorren a modo, xeando pegadas a lentizas, que aguardan o mes de feitura. E un deformado calendario acampa na humidade das cuncas, como se fose un exaltado deus, a xerar pámpanos das caveiras, gárgulas estrábicas, mostra paleontolóxica nas vidreiras das igrexas. O primeiro é un poema que pertence a unha serie de poemas sobre a recuperación da infancia ou o choro da perda da infancia, máis ben, non? Un deses poemas desa serie está publicado no libro este, no Alén do Silencio, sí. Este día, sí, abandónome ás sombras desta estancia, recollo nelas as antigas voces que resoan ciscadas nas baldosas ao pé dun almanaque inexorábel. Devolvo ao mundo a inestabilidade, a tinta percorrendo un papel branco nos trazos das exactas xeometrías, as ferramentas de ordenar a terra. Rabuño nas paredes e nas cousas, navego polas marcas e as pegadas de edificar amor nos ollos tenros. Retorno a cada area deste espazo, restabelezo en húmidos recunchos e desbordado curso do pasado, as únicas certezas dos meus días, no cal triste que agora invade a boca e afunde as miñas naves nun inverno. E fala dunha experiencia, por dicir de algún xeito, moi impactante para min. Di así: Viñan de comer en ratas nas aforas invernais da cidade de Stalingrado. Algúns aínda tiñan nas súas peles a pólvora mesturada co aceite daquela fábrica en Belchite e sabían de Francisco Luís Pereira, o soldado, cabo segundo, que con 24 anos morreu preto de Cambrai baixo o fogo dun novembro lamaguento de 1917, aquel mozo de Ganfei, aí en Valença, que chorou desesperada súa nai e hoxe durme calcinado en Richebourg. Aquel para quen Sostakovich escribiu durante o asedio a sinfonía numerada 7 que din moitos heroica, mais eu sempre biquei tristísima nas súas notas resistentes. Estaban esgotados, inmensamente cansos, vinos ben, entre os fusís de asalto austríacos e os blindados que formaban nos límites de Hungría, porque viñan da tormenta. E chegaban cos retratos das avoas, traían aquel colar que era unha herdanza, a pouca indumentaria que puideran recoller antes dos lumes nos ventres dos roupeiros, duns caixóns, as cousas mínimas e poucas que cabían sobre o teito dun antigo coche gastado na súa cor, e xa imploraran antes, até ficaren rendidos centos de anos atrás. Líbranos, Señor, das setas dos masiares, todas as que caíron, como nubes asombrando a angostura das Termópilas no campo da morte de San Xorxe, onde cavaran coas súas mans forzadas e feridas, nas tripas da calor dun mes de agosto, as covas de lobo para dar vinganza, mesmo ao pé das súas casas en tellado, sen vidros nas xanelas, perdidas para sempre, como o río entre as veigas onde unha tarde luminosa fixeran o amor sen reparar nas horas, nas beiras mesmas, onde o pai da miña nai lavaba os seus terrores inocentes e a suor, co frío criado polo espanto da fronte de Aragón, pousado longamente na memoria e nos cabelos. Horror que era exacto ao do bruído daqueles MiG-21 dos reactores que reventaron os ceos de verán en Cutina ou Karlovac. Eran moitos alí. Unha chaira repleta de engurras, unha deshidratación do mundo nos ollos dun neno deitado sen min, que xa sofreran antes a sede no gueto de Varsovia ou a humidade nas selvas vietnamitas. E tanto ten quen eran, de onde partiran, porque neles estaban resumidas a humanidade toda, cada unha das súas nacións, mentres de Vichy compoñían París cun ruído de fondo de bombas alemás e medraba na alma unha imprevista cicatriz. En cada esquina un amigo.